Son José Antonio Landeira, enxeñeiro agrónomo. Sempre tiven un soño, transformar a materia prima que cultivamos aquí, en Galicia, nun produto final con valor engadido, sostible e noso. Eu son Marta García, pedagoga, e creo profundamente no potencial do rural galego e no poder que teñen os proxectos pequenos para transformar o territorio. Tofu Landeira naceu da unión destas dúas visións. Cultivamos soia en concellos pequenos como Vilasantar, cuidando a terra e traballando en ecolóxico. Elaboramos tofu galego, fresco e con identidade propia. Queremos un produto que fale do noso, da nosa lingua, da nosa paisaxe e da nosa maneira de entender a vida. Apostamos pola igualdade, pola inclusión e pola economía sostible. Tofu Landeira non só é un proxecto alimentario, é unha aposta pola soberanía alimentaria, pola reactivación do rural e pola creación de emprego con sentido. Queremos quedarnos aquí, no rural, e queremos demostrar que aquí tamén se poden facer produtos innovadores, de calidade e con alma. No noso proxecto elaboramos tofu natural e tofu afumado, ambos envasados en tarro de cristal reutilizables. Apostamos por un formato sostible, dispoñible en versión tenda e hostelería. Nesta última aplicamos un sistema regional de retorno de envases para fomentar a economía circular. O proxecto destaca pola combinación de tradición artesanal e innovación sostible. Usamos soia ecolóxica e local, sen aditivos artificiais, e ofrecemos un produto versátil adaptado ás novas demandas alimentarias. A nosa proposta é novidosa en Galicia e con gran potencial de crecemento nun mercado en expansión, tanto polo interese crecente en proteínas vegetais como pola aposta pola sustentabilidade no sector hostaleiro. Dende o rural para transformar o mundo.